que recoller o artigo que lle corresponde do Consello. Depois ten aí outra indicación. Xa está, sí. Boas tardes. Grazas por querer participar en este encontro monográfico. Grazas aos que deron o seu consentimento como axentes que están intervindo dunha maneira ou de outra en este proceso tan característico e tan singular do que estamos a tratar ou vamos a tratar. Como membro do plenario do Consello da Cultura Galega e coordinador da sección de Patrimonio de Bens de Culturais, pláceme decir que isto que estamos a facer aquí é unha obriga do Consello de Cultura Galega por devenidas por os temas do Estatuto de Autonomía, que foi o que aproba na súa aprobación no Congreso e no Senado en Madrid, que exista como órgano estatutario o Consello de Cultura Galega, cuyos fins son que corresponde ao Consello de Cultura Galega a defensa e promoción dos valores culturais do pobo galego e, en particular, analizar cantas cuestións se refiran ao patrimonio cultural de Galicia e fomentar a lingua e a cultura galega. Como vedes, está isto do patrimonio, aqueles legisladores que levaron adiante a aprobación do Estatuto primeiro e despois a votación, digamos, a nivel de Galicia, estaba como moi prioritario o significado de identidade cultural que significa o patrimonio en xeral, moble, inmoble e inmaterial. Por lo tanto, este é unha obriga casi estatutaria que nos remetíramos a ter en conta esta xornada, non? Pero, ademais, é obrigado decir que fai un tempo xa bastante longo as asociacións culturais que están traballando de fai tempo sobre a integridade e a boa conservación e as boas prácticas de conservación deste xacemento, xa viraremos agora se é que chamalo xacemento ou outra terminoloxía das que están testadas na Lei do Patrimonio Cultural Galego, pois fai máis dun ano que nos pediron un informe que non foi esquecido, nin tampouco foi, digamos así, posto de lado, sino que ante a dificultad e un proceso tan continuado de significaciones e resignificaciones, a sección veuse obligado a sair deste impasse, desta inflexión, por medio desta xornada monográfica, que ademais pretende ser a apertura dunha serie de encontros monográficos en temas de actividade, actualidade e de singularidade que necesita un debate e unha reflexión. Por lo tanto, coinciden dúas cousas. A compromiso do Consello de levar adiante este encontro para dar cauces dentro da significación e resignificación do Guidoiro Areoso, pero tamén inaugurar unha nova práctica que mensualmente, como mínimo, terá sustanciación na vida da sección e do Consello de Cultura Galega. Por lo tanto, deixo agora a Rebeca que complete esta presentación e, unha vez máis, moitas gracias pola boa presencia aquí. Boas tardes, novamente gracias pola vosa asistencia. Non me vou demorar porque temos a tarde bastante completa e pouco tempo. Simplemente redundar no que decía Iago, a nosa idea é facer uns encontros mensuais sobre patrimonio cultural e queríamos comenzar con Guidoiro Areoso porque creemos que é un lugar moi significativo desde o punto de vista patrimonial, no que non solamente se dan intereses desde o punto de vista da investigación, senón sobre todo da xestión do patrimonio e sobre todo da cidadanía. Entón, un pouco a idea era traer un lugar, traer un elemento patrimonial concreto que reunira esas características, non? Imos dividir a xornada en dúas partes. Unha primeira parte cuns relatorios sobre os diferentes proxectos que desde o punto de vista patrimonial se están levando a cabo neste momento en Guidoiro Areoso. Ahora vos presentarei os relatores.
E unha segunda parte que pretende ser máis coparticipativa, na que un pouco debatir sobre a problemática de Guidoiro, o seu estado de conservación, que se pode facer e como, e sobre todo contando coa converxencia dos distintos asentes que traballan ou lles interesa este lugar. Esa segunda parte serán dúas mesas redondas, unha na que participarán xestores do patrimonio, xestores do Concello e un representante da Asociación Pandolleiros. Unha segunda mesa redonda na que xa estaremos todos, que pretendemos debatir un pouco dende a Administración e dende os asentes implicados, que podemos facer co illote areoso. Vou presentar entonces os relatores que van a intervenir a continuación e, sen máis, subides á mesa e comenzamos. En primeiro lugar, falará Xosé Ignacio Vilaseco Vázquez, que é arqueólogo da Xunta de Galicia, e fará un percorrido polas distintas intervencións que dende o ano 1980 se veñen levando a cabo en Guidoiro Areoso e que sacaron á luz un rico patrimonio arqueolóxico que se conserva neste sitio, neste illote. En segundo lugar, intervirá Elías López Romero, Honorary Fellow da Universidade de Darán e investigador asociado ao Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, no que nos contará un pouco o seu proxecto, no que leva anos investigando os efectos do cambio climático no patrimonio litoral e, dentro del, escolleu como un dos sitios europeos a estudiar o Guidoiro Areoso, intentando poñer o servicio do estudio patrimonial, técnicas fotogramétricas para recuperar este sitio, ver a súa degradación e preservalo digitalmente. O seguinte poñente será Ramón Blanco Chao, investigador do Departamento de Xeografía da Universidade de Santiago de Compostela, que nos falará dos cambios xeomorfolóxicos ambientais durante os períodos de ocupación humana de Guidoiro Areoso, analizando as súas características no momento de ocupación e como foron cambiando ao longo do tempo. E, finalmente, Patricia Mañana Borrazás, colaboradora investigadora, colaboradora do Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, presentará un proxecto que se ven levando a cabo dende o ano 2013, que se chama Guidoiro Digital, e que pretende, por unha banda, dar a coñecer estes traballos de investigación que se veñen levando a cabo en Guidoiro e, por outra, recuperar, servir de repositorio para diferentes informacións, tanto de carácter fotográfico, digital, como de outro tipo, que nos permitan recuperar ou ver a evolución dese patrimonio e preservalo digitalmente. Como decía, as seguintes fases serán dúas mesas redondas, as seguintes partes, unha na que intervén a concelleira de Turismo, Cultura e Deportes da Illa de Arousa, dona Rosa María Viana Rodríguez, e o portavoz da Asociación Pandolleiros, Pablo Iglesias. E, finalmente, pecharemos cunha mesa redonda na que estará a María del Carmen Martínez Insua, directora xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia, Iago Seara, coordinador da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega e eu, que son Rebeca Blanco Rutera. Sen máis, comenzamos. Empiezo y los vamos rotando. Y aquí por aquí vamos. Sí. Sé que tienes Patricia, después. Gracias.
Boas tardes a todos. Antes de nada, quero agradecer ao Consello da Cultura Galega tanto, en primeiro lugar, a organización deste encontro, porque, bueno, Guido Arioso é un sitio no que levo vinculado xa 4 anos e que o que lle teño moito aprezo e simplemente que pensen niso xa en organizar un encontro deste tipo xa me parece unha boa idea. E, en segundo lugar, por invitarme e pensar en min para estar aquí. Eu titulei a charla Un territorio prehistórico baixo a area porque realmente eu, e bueno, penso que todos que estamos aquí o pensamos, ata certo punto é o que é. Guido Arioso é un territorio prehistórico que está sepultado baixo a area, que está prácticamente inalterado ou moi pouco alterado desde época prehistórica. Moitos supoño que xa coñeceredes, é un illote que se sitúa en esa posición dentro da ría de Arousa. Tedes aquí unha perspectiva diferente, tomada desde o Monte da Cidade en Ribeira, coa illa de Arousa ao fondo. Esa mancha areosa que se ve aí é as rochas que hai por detrás. Apenas ten 600 metros de longo, por 300 metros de ancho, 200 metros de ancho no seu punto máis ancho, e está dividido en dúas metades. A metade norte é unha duna móvil, a típica dúa areosa, e a metade sur son un montón de afloramentos graníticos mesturados con unha duna vexetada e aparentemente estabilizada e unidos por un pequeno istmo que actualmente nas mareas vivas xa chega a converterse, as mareas vivas chegan a converterlo en 2 illotes diferentes. A pesar de que hoxe en día sexa un illote, existen bastantes indicios que nos levan a pensar que en época prehistórica estaba unido o continente. Isto é así porque a reconstrucción do ascenso do nivel do mar desde a fin da última glaciación, supoño que saberedes que nas glaciacións a acumulación de xeo nos polos reducía o nivel da auga nos mares e se calcula que probablemente na última glaciación chegou a estar ata 100 metros por debaixo do nivel actual, o nivel do mar. Na fin da última glaciación o ascenso foi moi rápido, pero se calcula que aproximadamente hai uns 7.000 anos se estabilizou entre 5 e 7 metros por debaixo do nivel actual. E estivo prácticamente estabilizado a esa altura ata hai 4.000 anos. É dicir, todo o que chamamos o neolítico e o calcolítico, entre o 5.000 e o 2.000 antes de Cristo, para redondear, o mar estaba estabilizado a esa altitude. A partir dese momento sufre un brusco ascenso ata hai 3.000 anos en que se estabiliza de novo durante un pequeno tempo a uns 3-4 metros por debaixo do actual e durante a Idade do Ferro, ou na fin da Idade do Ferro, volve a ascender ata a época romana, onde se sitúa a 1 metro máis ou menos por debaixo do nivel actual. E a partir dese momento comeza o ascenso final ata a cota actual. Parece ser que hai algúns indicios que mesmo falan de que na Idade Media o nivel do mar pode estar un pouco máis alto que na actualidade. Eu tanto xa non coñezo. Pois ben, nesta perspectiva, Guido Arioso moi probablemente estaría unido ao continente, con un nivel de entre 5 e 7 metros por debaixo do actual. Pois esta liña azul máis clara é a que marca a liña de menos 5 metros na actualidade. Como vedes, non só colle o Areoso, senón que tamén colle o Guidoiro Pedregoso, un sitio onde tamén hai constancia de materiais prehistóricos na actualidade, pero, como o seu nome indica, é un sitio máis estabilizado, non hai duna e parece que a erosión nel non afecta tanto como na actualidade, como no Areoso. Entón, nesa perspectiva, moi probablemente no Neolítico e no Calcolítico o illote, ou polo menos o que pensamos, puido estar unido ao continente. Pero a partir da Idade do Bronce, non sabemos en que momento, e iso non o vamos poder saber nunca con precisión, se converteu nunha illa e deixou de estar ocupado, polo menos de ser explotado directamente, de estar habitado. Entón, isto nos permitiu que moi probablemente todos os
xacementos arqueolóxicos estean moi ben conservados e moi pouco alterados, algo que non pasa no continente. Aquí, polo cultivo constante do terreo, van a estar moi alterados. No illote non. No illote parece que están moi ben conservados e mesmo parece que moi pouco tempo despois do seu abandono foron sepultados directamente por unha duna, pola formación dunha duna. Co cal, temos prácticamente o que eu chamei no título da comunicación, ese territorio prehistórico selado pola duna e sepultado por ela. Bueno, perdón, que me olvidei de... O problema fundamental é a forte erosión que sufriu o illote nos últimos anos. Tedes aquí unha evolución e que supoño que despois Ramón vos falará máis en detalle de todo isto. Reduciuse moito tanto a duna como o volumen de area nas praias. E esta erosión provocou tamén alteracións moi importantes nos xacementos arqueolóxicos, alterándoos, degradándoos, poñendo á vista cousas que antes non se veían, provocando problemas de conservación moi importantes neles. Por eso, digamos, se teñen convertido en algo tan famoso nestes últimos anos. O sitio coñécese desde os anos 80, a fines dos anos 80 se realizaron 3 campañas de excavación de investigación financiadas pola Xunta de Galicia, dirixidas por Manolo Rei, naquel momento, por motivos persoais ou polo que fose, deixou de realizar investigacións no lugar e realmente non volveu a sair a ser investigado ata o ano 2011, cando o descubrimento dun dolmen que logo vos amosarei no perfil do illote nos levou os arqueólogos da Xunta de Galicia ali e a documentar que non había só un, sino que había varios xacementos arqueolóxicos novos e a construir coa colaboración e a financiación, de feito, do Servicio Provincial de Costas, do Goberno de España, que son os titulares do dominio público marítimo terrestre, o que pertence ao illote, a construción dun muro de protección para unha das mámoas para evitar a súa destrucción. No 2013 fíxose unha campaña masiva de recollida de material arqueolóxico, de cerámica, osos, e tamén se conseguiu recuperar moito material que foran recollendo aficionados no illote durante esos últimos anos, porque ese ano realmente apareceu moitísimo material arqueolóxico na superficie dos paleosolos. Logo vos amesarei algún. No 2014 localizouse un cuncheiro ao pé da mamo esa do perfil, que tamén logo vos amosarei, e tomamos unha serie de mostras en colaboración con investigadores da Universidade de León que se dedican a estos temas. Tomamos unhas mostras no cuncheiro e no ano 2015 a Consellería de Cultura financiou unhas sondaxes arqueolóxicas valorativas no lugar. Que é o que temos no Areoso? Pois no Areoso temos nestes momentos coñecidas 5 mamas, estos círculos máis grandes, de diferentes formas e tamaños, 2 grandes áreas de concentración de material arqueolóxico, unha na praia sureste e outra na zona do Istmo, para resumir, e dentro desta última apareceren 2 estruturas cistoides moi claras, outras 2 que apareceron nas sondaxes este ano menos claras e unha quinta posible, que localizamos hai 2 anos, pero que simplemente se veían 2 pedras que intentamos excavar este ano, pero que hai tanta area e como está en zona intermareal que non fomos os arqueólogos que realizaron a intervención non foron quen de realizar. Non é que no resto da illa non haxa nada, é que está sepultado pola area. Moi probablemente, se aquí hai restos arqueolóxicos, moi probablemente todo por aquí vai seguir habendo. Non sabemos aquí, neste lóbulo areoso, se realmente é só area ou debaixo tamén hai restos arqueolóxicos e en toda esta zona que, como está sepultada por máis dun metro de area, non se pode ver nada, pero onde seguramente tamén vai haber materiais arqueolóxicos. Mesmo non sería descabellado pensar que poida chegar a existir algún outro monumento megalítico completamente sepultado aquí. Nestes momentos non o sabemos, pero non sería descabellado pensar. Bueno, vos ir amosando algunhas das imaxes. A verdade que os monumentos megalíticos son bastante peculiares. Esta, unha das mamos que chegou a excavar José Manuel Rei no
nas súas campañas de investigación a comezos nos anos 80, realmente é casi unha maqueta dun dolmen, un dolmen moi pequeniño con un túmulo enano, que non chega a ter 6 metros de diámetro, algo bastante pequeno e bastante extraño para o que coñecemos polo menos no que coñecemos habitualmente no continente. Despois está esta Mamoadúas, que estaba completamente enterrada na area. El realmente, como había material arqueolóxico, realizou unha serie de sondaxes arqueolóxicas para ver como era a estratigrafía e onde localizaba materiais, e na sondaxe onde lle deu máis materiais, ampliou en área, con tan boa sorte que escavou no medio desta estrutura arqueolóxica, que é unha mámoa tamén única e rarísima, da que non coñecemos paralelos tampouco no continente, que, como vedes, é un pequeno montículo de pedras e na zona central unha especie de estructura central formada por pedras de mediano tamaño que forman o que sería a sepultura. A sepultura que estaba completamente baleira, o arqueólogo pensa que probablemente foi baleirada de forma ritual, e os materiais arqueolóxicos esparexidos arredor dela. Entre esos materiais arqueolóxicos hai cerámicas de todo tipo, moi decoradas, nunha tradición que coñecemos como cerámicas tipo peña, por unha tipoloxía claramente calcolítica, máis ou menos, para redondear, entre o 3000 e o 2500 a.C. Aparece tamén algo de material lítico, como machadas, láminas ou coitelos xeométricos. A carón desta Mamoadúas, no 2011, localizouse esta terceira cámara megalítica. Como vedes, tamén unha cámara megalítica máis ou menos clásica. Nestos só se ven as lousas e unha serie de pedras por diante que levan a pensar que iso é o restos do seu túmulo. E que está situada prácticamente a carón da excavación que fixo Manolo. Esta línea de plásticos que vedes por aquí marcan o límite da excavación que fixo el. E está a menos de, creo recordar que a menos de 8 metros da sondaxe arqueolóxica. máis ou menos onde está nesta foto da excavación dos anos 80, onde está este rapaz. Daquela estaba completamente sepultada pola area e era imposible de ver. A perda da area na praia, ao longo destes anos, deixou na vista. A cuarta mámoa é este dolmen bastante espectacular que se ve no cantil que forma o illote contra o mar, xa no outro lado do illote. Un dolmen poligonal, alongado, e que non o podemos asegurar, pero que pensamos que non está saqueado, é dicir, que foi sepultado pola duna e que nunca foi alterado pola man do home, aparentemente. Desgraciadamente, o mar xa lavou a metade do seu interior, co cual só nos queda a metade para excavar, se algún día o conseguimos excavar. A parte do dolmen se ve moi ben toda a liña de pedras que forma a coiraza e todo isto que hai arriba é material depositado polo vento a través da formación de duna. Había unha quinta mámoa, a mámoa veíase así prácticamente desde o 2004, estas fotos son do 2007, que cando a vimos nos por primeira vez. No 2011 estaba toda a estrutura vista, se veían as lousas da cámara, moitas delas caídas, e un círculo de pedras que delimita o que sería o seu túmulo, pero a acción do mar acabou por erosionala totalmente e así como se veía no 2013. Se vedes aquí esta pedra, esta punta desta pedra, esta punta desta pedra. En 6 anos, desaparecera máis de 1,5 metro de area. Realmente, de area e de depósitos. Realmente a erosión foi moi rápida, ou a desaparición de terra foi moi rápida ao longo destes anos. A parte, como vos dicía, hai material arqueolóxico esparexido por todas as praias. Polas praias que por onde se ve, porque a acción do mar, a medida que vai lavando a terra, deixa á vista estos que chamamos paleosolos, ou solos antigos, onde está depositado o material arqueolóxico, e nel hai abundante cerámicas, sobre todo, e restos de fauna, cunchas, osos, tamén se localizaron algúns osos humanos que non sabemos de onde proveñen, porque estos forman parte do material arqueolóxico que se recuperou dentro que recuperaron os aficionados.
Algúns destos paleosolos teñen unha grande extensión, pero, bueno, non sei se logo Ramón vos comentará algo, parece ser que teñen formación distintas e isto que pensábamos que era un paleosolo igual é outra cousa, pero aquí aparece tamén moitísimo material arqueolóxico, todo polas praias, e, como vos digo, como no resto hai duna, non podemos saber se siguen ou non. Na excavación que fixo José Manuel Rey, aparecera tamén un nivel, este nivel de excavación, por riba da Mamo, é dicir, cando a Mamo xa fora abandonada e cando se formara incluso un pouco de depósito sepultándoa, houve unha ocupación posterior en cronoloxía Mamo, claramente, aparte, mesmo as cerámicas son claramente posteriores, aparecen cerámicas campaniformes, destas típicas, con estas decoracións típicas, aparecen incluso 2 punzóns de cobre, e, como vedes, esta distribución da cerámica aparece un nivel de ocupación clarísimo que non ten nada que ver coa Mamo, e tamén apareceu un pequeno cuncheiro neste lateral donde apareceron tanto cunchas, fundamentalmente de ostra, de mexillón e de lapa, como osos de típico vaca, porco, cabra ou ovella. Non se pode distinguir arqueolóxicamente se é cabra ou ovella, porque os osos son moi parecidos. Pero non é isto o único que coñecemos, este único cuncheiro que coñecemos. O mar acabou lavando este muro de protección que se fixo a carón da Mamo a 4, a Mamo do perfil, aquí tedes a tapa. O mar acabou lavando a base do perfil e apareceu aquí un grande cuncheiro, aquí se pode ver, e aquí tedes unha foto de detalle impresionante, de casi 50 centímetros de altura, un depósito macizo de ostras enormes, actualmente xa non existen, todas así, deste tamaño, abundante tamén lapa, hai raspas de peixe, hai pinchos de ourizo e material arqueolóxico, sobre todo cerámicas. E está pousado directamente, isto que vedes aquí son as pedras da coiraza da Mamo. Está pousado, aparentemente, non os cavamos arqueolóxicamente, tomamos unha serie de mostras, pero non conseguimos distinguir que haxa un depósito de terra previo entre o cuncheiro e a Mamo. Parece que está literalmente pousado sobre a Mamo. Non vos lo comentei, o cuncheiro que escavou Manolo Rey ten unha datación de entre o 2200 e 1900 a.C., bastante coherente con esa cerámica campaniforme, e posterior a Mamo A5, pero tamén temos indicios de que hai ocupacións posteriores. Esta cerámica é unha cerámica de tipo cogotas, verdad? Exactamente, unha cerámica de tipo cogotas, moi típica na meseta, que pertence xa probablemente